Hoxe, 25 de novembro, en San Xoán de Río, erguémonos cunha verdade que doe, pero que hai que mirar de fronte. A violencia machista segue a roubar vidas, silencios e oportunidades. E neste concello, pequeno son o mapa, non estamos dispostos a calar. Porque o que sucede non é un malentendido, nin un asunto de portas para dentro, nin unha tradición que haxa que asumir. É violencia, é desigualdade, é medo. E durante demasiado tempo fixo que moitas mulleres vivisen en sombra, en silencio, en soidade. Iso, hoxe, rompémolo. Dicimos basta, dicímolo alto, tan alto que o eco se espalla polos montes, baixa as aldeas, atravesa as rúas, entra nas casas e remexe o corazón de quen o escoita. Dicímolo por todas as que xa non poden dicilo. Cada muller asesinada deixa un baileiro que non se enche nunca, unha cadeira na mesa que queda sen ocupar, uns brazos que xa non abrazan, unha historia que rematou antes de tempo. E por iso gritamos nós, non estamos todas, faltan as que asesinaron. En San Xoán de Río temos claro que é algo que ás veces se esquece. Non hai concellos pequenos cando se trata de defender vidas, non hai mulleres invisibles, non hai medos que se poidan normalizar.